todas, a todos. Moitísimas gracias por estar hoxe aquí, neste 6 de marzo, que conmemora o Día Internacional da Muller, das Mulleres. Quería saudar o secretario xeral do partido, Miguel Tellado, presidente da Xunta de Galicia, presidente do Partido Popular de Galicia, conselleira de Emprego e Igualdade, Chus Lorenzana, conselleira de Política Social, Fabiola, e a todas as persoas que estades aquí. Tamén os que nos están seguindo en directo en este momento. E, sin máis, paso a presentar as protagonistas, porque son as protagonistas. Somos o 52% da población de Galicia, as mulleres, e moitas veces escoitamos frases como vos as mulleres facedes, as mulleres tal, e cada muller é un mundo. Somos diferentes unhas a outras. E aquí temos a fortuna de contar con 4 mulleres, con vidas, con trayectorias, con experiencias vitales diferentes. Así que eu quero agradecer no nome do Partido Popular que estas 4 grandísimas mulleres que representan o conxunto da sociedade quixeran aceptar a invitación de estar nun acto dun partido, do Partido Popular de Galicia. Moitas gracias a todas. Me decían elas, estaba un pouco nerviosa, a verdade que eu confeso tamén, presidente, compañeiros e compañeiras, que estou algo nerviosa, porque o 8 de marzo é un día moi especial, sempre para o Partido Popular de Galicia. E que todos os que estades aquí, máis os que nos estades vendo a través das novas tecnoloxías, van a coñecer a Candi Rodríguez. É unha muller que era urbanita, naceu en Vigo, viviu en Vigo, e, de pronto, pois, gracias a que os seus pais tomaron unha decisión na súa vida, se foi a coñecer en Vincios, o que era xa algo de aldea, non? Me decía ela. Pero un día dixo, eu quero ser unha muller da aldea, porque me decía, fai un rato, que, estando en Vigo, pois que todos tiñamos, nos íbamos á aldea o fin de semana, pero ela non tiña aldea. Entón, dixo, eu vou a ir á aldea. Un día decidiu emprender e irse a Monforte de Lemos. E ali fundou o Rincón del Carmen. Bueno, xa o dixen mal, verdad, Candi? Porque é a finca del Carmen. Candi é unha muller con moitísimas experiencias, veterinaria de profesión, exerceu, hoxe é gandeira, ten vacas, pero sobre todo cabalos. Así que gracias por vir hoxe aquí. Gracias. Tamén está Diana Lameiro. Diana Lameiro é logopeda. Logo lle preguntaremos por que razón. É de Vigo, montou a súa empresa en Vigo, empezou, pois, dúas persoas. Hoxe tes un equipo de 18. Con Nova que nos contará a súa experiencia, por que a logopedia e que está facendo ela, unha emprendedora, unha empresaria, vicepresidenta de AGE, de Vigo, da Asociación de Jóvenes Empresarios de Vigo, e, ademais, con moitas vertientes na súa vida persoal e profesional. Grazas. A miña dereita está unha muller que eu conocín fai varios anos, en medio de 700 mulleres e algún home, porque é a presidenta da Asociación de Palilleiras de Mos. Se nota que leva encaixe de Mos. De Mos, bueno, vamos a dixalo de Galicia. Pero de Galicia. Sí, é o tradicional gallego, pero sí, é feito Mos. Bueno, pois tamén hai homes na Asociación de Palilleiras de Mos porque non entendemos, e o falamos xa ás 5, non entendemos a igualdade sin homes e mulleres. E unha asociación, as asociacións son, evidentemente, algo moi importante en Galicia, as asociacións de mulleres, porque axudaron a empoderar, a fortalecer, a sacar as mulleres da casa, a falar, a conversar, incluso a sacar eses problemas que a veces están moi dentro, non? E palillando, aínda que, como nos contará Mon, pois tampouco se pode un despistar tanto de palillar, porque é o único traballo artesanal que representa moi ben a nosa artesanía en Galicia, que costa máis desfacer que facer. Pois sí, bastante máis. A nadie lle gusta. É educadora de profesión, ten un fillo pequeno do que está absolutamente enamorada, ten 3 anos agora, non? Sí. Bueno, É o mellor encaixe. É o mellor encaixe que fixeches. Hasta ahora sí. Bueno, e
Mais á dereita temos a Eva López de Woman Emprende, licenciada en Económicas, e ela durante moitos anos leva axudando as mulleres emprendedoras. Ela quería falar da universidade e dun proxecto que seguro que o mellor moitos non sabedes que en Galicia, na Universidade de Santiago de Compostela, é unha das universidades, a única universidade que creou Innovatia 8.3. Sí. Podes explicar Innovatia 8.3? Así Solo así un titular rápido. Innovación, tecnoloxía en femenino, tecnoloxía e coñecemento. E 8.3 é 8 de marzo. Son as universidades apostando por a tecnoloxía en femenino, por o coñecemento e por a transferencia e a creación de empresas. Pois presentaron ese proxecto ao Instituto de la Mujer, empezaron a xestar no ano 2009 e no ano 2011 se firmou un convenio de colaboración co Instituto de la Mujer del Reino de España. E a partir de aí, pois se foron adherindo universidades de toda España. No ano 2011 firmamos o primeiro convenio, que despois se foi renovando con distintas cores políticas no goberno nacional. Sí que se foron adherindo as universidades, fomos creando marca e movimento desde a Universidade de Santiago, desde Galicia, casi 50 universidades de España, a maioría públicas, pois teñen este compromiso de traballar con perspectiva de xénero cando apoian o emprendemento. Non das mulleres, o emprendemento en xeral. O emprendemento en xeral tan importante para unha comunidade autónoma como a nosa e como para España e, desde logo, para o resto de Europa. Bueno, esta é unha pequena pincelada e o importante que falen elas. Mon, vou empezar por ti, se che parece. Como naceu a Asociación de Palilleiras de Mos? Como naceu a Asociación de Palilleiras? A Asociación de Palilleiras naceu, creo que a maioría das persoas que coñecen o rural ou que son do rural, cunha merenda, que sería Galicia se non é comendo, tamén é bendito. Había uns cursos subvencionados no seu momento pola Diputación, polo Concello de Mos, no cal a maioría eran mulleres para intercambiar, conocer, relacionarse ao final, non? Porque sí que es bien cierto que el rural, al ser disperso, hai que buscar puntos donde poder encontrarse. De aí, en su momento estaba Pastora González de profesora, ella se repartía por varias parroquias de Mos. Entonces, bueno, yo iba a buscar a mi madre y siempre paraba a ver, porque me gustaba ver cómo era, ¿no? Con el tiempo yo empecé también y yo les decía, en el entorno donde hacemos la xuntanza de Palilleiras, imaginaros que es una carballeira, donde antiguamente había unas mesas que hoy están en otro lado. ¿Y qué tal si hacemos una merienda? Cada una trae algo de merendar y compartimos. Y ahí empezó un tercer sábado de junio, desde hace 14 años, en los cuales seguimos juntándonos cada vez un poquito más. Es bien cierto que tenemos... De toda Galicia. De toda Galicia y, bueno, hemos conseguido hace 2 años ser internacionales. Una, porque nos invitan a ir a Italia y a Portugal y nosotros también queremos crecer y queremos invitarles. ¿Y qué piensa la gente de fuera del encaje de Galicia? El encaje de Galicia es increíble, porque hay muchos encajes en el mundo, no cabe duda, ¿vale? Pero, bueno, o da casiña e da casiña. Pero los de fuera es muy bien considerado, sobre todo porque tiene unas aplicaciones, tiene unos patrones que no se dan en otra parte. Cada uno tiene su peculiaridad, ¿vale? Entonces, de ahí lo bonito de poder viajar y poder dar a divulgar y a promover lo que pueda ser el encaje es por demostrar que hay diversidad de encajes y que todos en su grandeza, ¿no? Porque al final son muchas horas de dedicación. Oye, yo leí lo que tú me mandaste, que en noviembre del año 2020, bueno, lo había visto en redes y también en las noticias, hicisteis las letras de Mos para la salida de la Vuelta Ciclista a España y que mide de largo 4,8, bueno, casi 5 metros. Casi 5 metros. Y de alto unos 70. Pues sí, nos venimos un poco arriba. Pues las palilleras somos así. Y las de Mos, no te cuento. Y las de Mos, bueno, también tenemos quien nos impulse un poquito. Bueno, saludo a Camariñas y a toda la Justamente, zona, eso sobre todas las cosas, sobre todo porque yo tengo que decir que no es porque Camariñas, bueno, vamos a decir que sea la cuna, pero cuando Ribeira también. Cuando empezó Mos, yo tengo la grandeza de conocer, y bueno, y ahora lo compartía con ella, de que conocíamos una diseñadora en común. Camariñas siempre nos ha apoyado.
O sea, ellos tienen la fama, tienen el poder, ¿vale? Y Mos estábamos empezando ahí a querer hacer algo y Camarilla siempre nos ha apoyado. Y yo creo que lo bonito de toda esta historia es el apoyo entre mujeres, entre organizaciones, para poder hacerlo. Y bueno, llegó la Vuelta Ciclista y Palilleras teníamos que hacer algo. Por lo tanto, se puede decir que el encaje es también turismo, es la tradición gallega, sí, en esencia, total. Es también unión entre muchas asociaciones de toda Galicia. Yo vi en el año 19, creo, porque en el año 20 hicieron el encuentro de Palilleras, pero virtual. Y este año nos va a tocar lo mismo. No Esperemos que no, presidente, ¿no? No, pero bueno, vamos a ser un poco realistas, porque, bueno, no va a poder ser por un tiempo, mientras esto no se estabilice, las 700 personas sentadas no las va a poder haber, porque, bueno, pues pero bueno, hay fuerza. Os seguiremos. Seguro, seguro. Bueno, ¿y qué dirías, por último, qué dirías de las asociaciones? Porque muchas veces, bueno, no se habla precisamente, las asociaciones de mujeres son magníficas y maravillosas, eso lo sabemos los que estamos aquí, pero hay quien dice, bueno, estas se juntan. Así yo lo que diría es gracias al empoderamiento de la mujer, sobre todas las cosas, porque la unión hace la fuerza. Lo hacen todo y en el mundo de la mujer muchísimo más, o sea, no me cabe duda, mujeres al poder siempre. Mujeres al poder siempre. Muchas gracias. Bueno, antes os daba una pincelada sobre Candy Rodríguez, que ten unha experiencia de vida maravillosa, non? E a verdade, e ademais ten o vou a decir, é unha defensora a ultranza do deporte nas nenas, porque ela ten unha filla que é semiprofesional, non, Candy? Sí, xoga en primeira división en fútbol sala. Puedes hablar en castellano sin problema ninguno. Sí, vale. Sí, es jugadora de Ourense en Vialia, de primera división, de fútbol sala, con 15 años, y también está entrenando con el Deportivo femenino. Bueno, Candy exerceu durante moitísimos anos como veterinaria, que é a súa profesión. Decidiu un día que quería facer veterinaria. Por qué? Bueno, porque desde que conocí los caballos cuando tenía 13 años me enamoraron y son los culpables de la trayectoria toda que tuve. Sin embargo, exerceu a súa profesión de veterinaria pois no ámbito das ganderías leiteiras de Galicia e o porcino, fundamentalmente na provincia de Lugo. Sí, traballei primeiro en Friol e despois xa tuve unha oportunidade maravillosa de poder acercarme a terra onde é o meu home. Estuve en casi 15 anos no Sabiñao. Antes me contaba, se me permites, sí, que nos primeiros anos de profesión como veterinaria sufriu moito o machismo, porque sustituiu a un veterinario de Salamanca e de pronto chega ela, moi nova, pois moi delgada, pequena, o outro veterinario mo explicaba así, non? Era un home casi de Sí, era un home de casi 2 metros de alto, de 100 kilos de peso. Bueno, el marchou para a súa terra e deixoume a mí o traballo, non? Toda a carteira de clientes. E claro, eu chegaba, era noviña, entraba pola granxa e miraban para min e miraban por encima do meu ombro a ver se viña alguén detrás, que fora o veterinario, non? Ademais, eu fui a primeira muller veterinaria da zona e, bueno, con todo o que supoñía eso, que supoñía moitos estereotipos. Porque tú estudiaste esa carreira en León. Non, estudiei en Lugo. En Lugo, xa, na Facultade de Veterinaria de Lugo. Sí, sí. E, bueno, eu chegaba ás casas e sempre se me acompañaba o meu home, que a veces viña, porque eu os primeiros anos, cando queres demostrar que vales moito e que tal, pois traballaba moitísimas horas ao día, e a veces viña o meu home a acompañarme para que eu pudera descansar algo, non? Como, non sei se sabedes, pero no rural vas co teu coche visitando as distintas explotacións. Entonces, el conducía e eu descansaba. E cando entrábamos nunha explotación, pois, o gandeiro dirixíase a él. É que o becerro ten tal cousa, é que a vaca ten... Non, pero a veterinaria é ela. Sí, a ver, ahora ríome, non? Pero
non foi fácil, non foi fácil. Ademais, un traballo que se supón que necesitas forza, pero as mulleres a forza a suplimos con outras cousas, con intelixencia. Non quero decir que os homes non seades intelixentes, Con maña, con maña. Con eficiencia tamén, non? Buscamos arreglo enseguida, non é todo cuestión de forza. Bueno, e un día decides que queres montar a finca do Carmen. Sí, porque eu mentras estaba estudiando, traballaba como profesora de equitación nunha escola en Lugo. E, bueno, cando xa traballando de veterinaria, cando tiña o pouco tempo libre que tiña, viñan amigos a visitarnos e tal, a casa, e decía, tens que volver a dar clase porque iso é a túa paixón, a ti o que te gusta son os caballos. Eu non teño tempo. Non, estas cousas que te dices, escapando un pouco da túa verdadeira paixón, non? E nada, atopeime un día dicindo o meu home na cociña, pois vou cambiar de vida. E díxome, bueno, se ti o pensas, estás un pouco tola, pero vale. E nada, eso foi o arranque do Fincal Carmen con un cabaliño, 4 alumnos, e agora pois hai 20 cabalos, e ademais de clases facemos outras moitas actividades, sobre todo centradas na reconectar as persoas ca natureza e cos animais, non? O que se pode aprender da natureza a través pois da intelixencia emocional, do coaching e dos campamentos para nenos, bueno, unha diversidade de actividades moi amplia, buscando sempre a conexión da xente outra vez retornar A natureza. Retornar á natureza e todo o que a natureza nos enseña. Sí. Me decía fai un rato que é moi importante que conectemos ca natureza, que é a que nos enseña realmente o camiño que temos que seguir para evolucionar, non ir en contra desa natureza, non? Bueno, non dixen antes que é especialista de educación emocional pola Universidade de Santiago de Compostela, coach certificada polo ICF, digo ben? Sí. Tutor de AEOI, que da Escola de Organización Industrial no programa Desafío Mujer Rural, subvencionado con fondos europeos, e foi ponente, ademais, do TED San Froilán no ano 17, que a charla Descubre tu potencial a través de los caballos. Pero, ademais, foi recoñecida polas empresarias de todo Lugo como empresaria do ano, eu creo que foi no ano 19, me parece. Sí, no ano 2019, sí. Pois moitas gracias, Candy. Gracias que lle dirías ti? Que lle dirías ti a todas as rapazas e rapaces, a toda a xente moza que nos está vendo tamén agora sobre o medio rural, sobre a Ribeira Sacra? Sobre o medio rural que se animaran a emprender no rural, a vir a vivir o rural. Fai moita falta que a xente nova retorne ou veña, non? Porque non só, eu diríades que hai un traballo detrás de moita educación, é necesario empoderar a xente, non só dotarlle de infraestructuras, non, ou de leyes que lles permitan emprender no rural e virse vivir o rural, senón tamén empoderalas. Isto é un mensaxe para quen o queira recoller. Empoderar a xente que se pode vivir perfectamente no rural, as mulleres do rural, os homes do rural. Hoxe estamos formados, sabemos expresarnos, innovamos continuamente e que se atrevan a lanzarse ao rural. E despois da Ribeira Sacra, que vou decir, é xa casi patrimonio da humanidade, casi. É un lugar maravilloso, un entorno increíble, cheo de forza e natureza en estado puro, non? E que veñades todos a pouquiño a pouco, todos xuntos non. Pouquiño a pouco para poder disfrutar deses silencios maravillosos dos miradores e do viño, dali. E, bueno, que estamos moita máis xente que o viño, que moitas veces é solo, non, o turismo enolóxico, non, pois tamén estamos outros moitos empresas facendo forza aí. Pois moitas gracias, Candy, moitas gracias. A Ribeira Sacra, que ademais medio ambiente, sostenibilidade, e deso sabe moito tamén que nos acompaña a conselleira de Medio Ambiente, que acabo de ver agora a Ángeles e que non pude saludala antes. Moitas gracias por acompañarnos tamén hoxe aquí.
Diana, como decía antes, é vicepresidenta de AGE, de Vigo, da Asociación de Xóvenes Empresarios. Eu creo que é unha asociación importante, non? O é importante que unha muller como a ti, Diana, este en unha asociación que normalmente as asociacións estaban copadas casi sempre, non por homes, verdade? Sí, sí, la verdad es que sí. Justamente hace 2 años, cuando recibí el primer premio de RSE de AGE, pues a los 2 meses me llamaron para saber si quería ser vicepresidenta. De un inicio dije que no. Entonces el presidente me dijo, pero Diana, porque cuando recibí ese premio yo súper emocionada porque nunca había recibido ningún premio, o sea, ni me había presentado a ningún premio. Y de inicio que no. Entonces, mi marido, que siempre fue el que me impulsó a estas cosas, y también el que me está ayudando también, pues, a estar hoy aquí, que me decía, Diana, es que tienes que ir porque es una oportunidad, ¿no? Porque, como decía Susana, yo, por ejemplo, estoy súper nerviosa, me encanta hablar, pero sí que es verdad que estos nervios aquí del directo, sobre todo esa falta de práctica, ¿no? Pero por lo que puedo ver, cada vez que hay un evento de mujeres, en plan comité, estamos todas súper nerviosas. Sí que es verdad que cuando estamos así las 4 o 5, es que parece que nos comemos el mundo. Y cuando estamos aquí es como, ups, que no. Y es curioso y quería compartirlo con vosotros, ¿no? A lo que iba antes, perdona, pues al final... que empecé. Yo quería poner en valor el hecho de que es efectivamente vicepresidenta de AGE, que como muchas mujeres que son invitadas pues a participar y a dar un paso hacia adelante, pues muchas veces no lo dan. Y Diana explicaba ahora por qué. Pero a mí me gustaría ir, si me permites, un poco atrás. Tú decidiste hacer logopedia, estudiar logopedia, y lo hiciste por una razón. Y efectivamente. ¿Quieres compartirlo con nosotros? Sí, claro, porque además que hoy va a ser la segunda vez que lo diga en público, por segunda vez en mi vida. Yo desde pequeña tartamudeaba muchísimo, yo tenía una disfemia severa, o sea, yo tuve que ir a psicología más de 11 años, a terapia de psicología. Recuerdo que iba con mis padres y mis hermanos 5 días a la semana a terapia a Pontevedra. O sea, casi nada, ¿no? Entonces, en mi adolescencia, yo continuaba con esa tartamudez. Aún a día de hoy continúo con disfluencia, sobre todo cuando estoy nerviosa, que se me va a notar, pero bueno, es lo que hay. Claro, pero bueno. Entonces, yo quería entender realmente cómo funcionaba mi cerebro en la comunicación. Entonces, a raíz de ahí, yo hice logopedia cuando tenía 24 años, porque ya antes había hecho otra formación, oncología, pero no me gustaba. Y realmente quería estudiar cómo mi cerebro podía atascarse tanto en la comunicación. Entonces, a partir de ahí, yo hice logopedia para ayudarme a mí misma, es así, y también para ayudar a otros pacientes con la misma patología o otras patologías en la comunicación en sí. Quería aprovechar porque hoy es el Día Europeo de la Logopedia. Estoy muy contenta porque es mi día, además, y el decirlo así, os aseguro que emocionalmente me siento muy orgullosa de mí misma y también agradecerle a Eva y también a Susana por haberme invitado y por darme esta oportunidad. Bueno, pues conmemoramos también hoy el Día de la Logopedia porque tenemos que reconocer y recordar, como bien lo ha dicho Diana, que muchos niños y niñas sufren muchísimo. Y ahí estáis vosotros, por ejemplo, en Vigo, y hay otros muchísimos grandes profesionales en Galicia, pero Lingoreta en Vigo, que ayuda a muchas familias, ¿no? Atendemos además todas las áreas en la comunicación, es decir, desde la atención temprana hasta la tercera edad. O sea, no nos olvidemos que realmente en la comunicación, ¿qué implica? Tanto la parte oral, tanto la parte escrita, cuando hay un ictus, cuando hay Alzheimer, cuando hay Parkinson, dificultades en la voz porque hay afonías y disfonías. O sea, la logopedia abarca muchísimos campos, ¿vale? Y por eso también hay especializaciones, especialistas en voz, especialistas en el habla, en el lenguaje, en disfemia. Yo este año me estoy ahora especializando en disfemia porque yo quiero dar esa formación. Yo he atendido a muchísimas familias con niños
con esta patología y yo nunca le dije a ninguna familia que yo tartamudeaba, porque nunca he sido capaz. Yo creo que hay que aprender que de esa dificultad al final ha salido una oportunidad. O sea, soy una directora de centros, que estamos en Vigo con Domar y Sansenso, soy vicepresidenta de AGE Vigo, además estoy haciendo muchísimas otras cosas, porque yo otra cosa no, pero las ideas, por cierto, tengo muchas ideas. Que es candidata, junto a otras gallegas, a las 100 mujeres líderes en España. Sí. Ojalá que sea nuestra top. Bueno, tú una de también eres nuestras candidata, top. ¿eh? Y tú también eres candidata. No tiene mérito ninguno. ¿Cómo sí? Sí que tienes mérito. ¿Tú crees que los políticos hablan bien en público, se expresan bien en público, explican bien lo que hacemos o necesitamos mejorar? Yo creo... En términos generales. Claro. A ver, yo creo que falta un poquito más esa emoción. Yo, por ejemplo, cuando hablo con la gente me dice, pero aquí en el tú a tú o por teléfono, me dicen todo el mundo, Diana, es que cuando transmites tu proyecto, lo vives. Lo vives y es que hacía tiempo que no escuchaba a alguien cómo cuenta su proyecto. Claro, pero porque a mí me encanta lo que hago, yo quiero ayudar. Sí que es verdad que en la parte política, esa parte de emoción, eso falta. Y yo quiero comparar, por ejemplo, y voy a ser a lo mejor un poquito incorrecta, pero bueno, esa parte de los políticos cuando decís que os ponéis en la piel de los empresarios. Y esto es como ser madre o padre. Nunca sabes qué es ser madre o padre hasta que lo eres. Pues ser empresario es un poquito lo mismo. Realmente no sabes lo que el día a día, esos días y esas noches sin dormir y romperte la cabeza día tras día cuando hay imprevistos o cuando hay una crisis, pero tanto a nivel personal como profesional. Esa parte, desde mi punto de vista, falta. Y yo creo que en general todo el público, o sea, toda la gente opinamos un poquito lo mismo, que falta esa emoción, que a veces se transmite, pero muchas veces es como que se repite siempre en la misma temática. O sea, no sé cómo decirlo. Conectar la emoción con... Efectivamente. que es la forma de llegar a las personas, ¿no? Sí. Estemos donde estemos, A mí detrás de un mostrador efectivamente. o de un atril o de lo que sea. A mí me encanta hablar con empresarios y con empresarias que realmente viven su proyecto, no simplemente en la facturación. Cuando me dicen, es que tengo una idea novedosa y quiero contártela. ¡Buah, genial! Pues ya veis que Diana, bueno, es de esas mujeres empresarias que luchan cada día igual que Candy, igual que Mon, desde sus distintos ámbitos por una Galicia mejor, en definitiva. Luchan por una familia mejor, por tener todo para su familia, para su entorno, y eso redunda en tener una Galicia mejor. Ese es un ejemplo también. Eva López, de Woman Emprende, que siempre ha aplicado la perspectiva de género en los puestos que ha estado dentro de la universidad. Se creó Woman Emprende precisamente en su día, Eva, para darlle pulo a todas aquelas mulleres universitarias, por certo, que a Universidade de Santiago de Compostela, que ten o maior número de universitarias mulleres, creo que o 68%, corríxeme por favor se me equivoco. Nas aulas. Somos nas maioría aulas. nas aulas. Sin embargo, despois, en postos de responsabilidade nas propias universidades, pois eso non é así, ou en postos determinados. Como naceu Woman Emprende e por que naceu Uniemprende? No seu momento, ti, profesor Carlos Hernández, tamén, creo recordar. Bueno, o primeiro de todo, moitas gracias por ternos hoxe convidado a estar aquí. Moi agradecida á Universidade de Santiago, eu personalmente, tamén por poder compartir e por poder comunicar, como ben decía Diana, a ver se somos capaces de facelo da forma xeitada. Outra forma de ver a universidade, que a coñecemos bastante ben como docente, investigadora, ahora que a crise sanitaria que temos tamén se está poñendo encima da mesa a necesidade desa investigación e que chegue á sociedade. Eu traballo na terceira misión na de emprendemento, na da transferencia. Como ben ti dices, a Universidade de Santiago é unha universidade que ten unha longa trayectoria como universidade emprendedora. É dicir, que aquí temos que sacar peito como galegos e galegas, xa que esta universidade aquí nesta esquina de España tuvo un equipo de xente que no seu momento
pois apostou por dotar a súa comunidade universitaria destas ferramentas para crear empresa. É algo tan sencillo como que se ti estudias unha carreira, pois ciencias de educación, logopedia, física, química, a carreira que sexa, e tes ese interés, esa pasión que falaban as compañeiras no emprendemento, pois que a túa universidade te dote das ferramentas para que o fagas da mellor forma e que de aí sagan empresas fortes, principalmente viables técnicamente, que o coñecemento, a tecnoloxía é a nosa base, a innovación, pero tamén viables personalmente. Hoxe aquí encantoume escoitar este modelo empresarial pensado nas persoas e para as persoas, feminista. Bueno, pois a universidade e as universidades sí que creo que somos eses lugares onde nas nosas incubadoras ocorre este emprendemento basado nesa pasión, nese coñecemento, nesas áreas de traballo. Dentro desta estrutura, teño que pararme aquí un pouco porque senón non tería nacido o programa Woman Emprende. É dicir, apóllase nunha filosofía de universidade emprendedora. E aí pensamos, as nosas alumnas son maioría mulleres. Como decía Susana, tú se paseas polos campus, pois a maioría do alumnado da Universidade de Santiago pois son rapazas. Tamén iso ven por a propia configuración das áreas do coñecemento, os sesgos de Ciencias género. sociales, fundamentalmente, claro, tamén da vida, un campus vida. Bueno, pois esa conformación das áreas leva a que haxa moitas alumnas. Outra cousa é que esas alumnas emprendan, que esas áreas de coñecemento despois se vexan reflexadas no emprendemento de base tecnolóxica, que tamén está moi estereotipado, e compramos moito un modelo, bueno, de Silicon Valley, un modelo moi tecnolóxico, que é tan alonxado pois, do emprendemento universitario e do emprendemento das mulleres. Bueno, pois a eso nos dedicamos. Eu conocina no ano 2012 porque, na Xunta de Galicia existe un programa de emprendemento femenino de discriminación positiva que é o programa EMEGA, que lle está dando un pulso importantísimo, además, Chus Lorenzana, a Conselleira de Emprego e Igualdade. Naceu fai moitos anos e é un dos programas que ten maior éxito. Pero detectábamos que moitas mulleres que emprendían, porque tiñan unha idea e levábala a cabo, pero non sabía como plantear un plan de negocio, os problemas que se iban a encontrar, como decía Diana, e o mellor caían no mismo ano. O mismo ano en que ti emprendes con moita ilusión, pero que só chegan facturas e chegan problemas. E en aquel momento se decidiu facer unha conexión con Woman Emprende da Universidade de Santiago de Compostela e facer unha tutorización e acompañamento para todas aquelas mulleres subvencionadas por o programa EMEGA da Xunta de Galicia para que non caeran e axudalas en aquelas cousas tan pequenas que o mellor dentro dunha administración non se ve. E iso foi un acerto e un éxito total. Eu creo que non hai EMEGA emprendedora que non conoza a Eva López, que sexa por teléfono ou sexa en persoa, recorre toda Galicia cas nosas queridas EMEGAs, que así xa lle chamamos, verdad, conselleira? Que te encontraches fundamentalmente, aínda que é tan variado, o mundo do programa EMEGA e das emprendedoras? Claro, nos viñamos deste emprendemento que falábamos de base tecnolóxica. EMEGA para a Universidade de Santiago foi unha iniciativa importantísima, porque a Universidade tamén ten a obligación de abrirse á sociedade, é dicir, non estar dentro dos campos, senón permear. En EMEGAS que nos encontramos moitas exalumnas, pero moitas emprendedoras de non perfil universitario, pero sí que aí tamén podemos reflexionar a nivel teórico que o emprendemento das mulleres non pode usar o masculino xenérico do emprendemento dos homes, como pasa coa linguaxe. É dicir, ten unhas características e unhas condicións diferenciadas que precisa dun tipo de asesoramento particular. Entonces, todo o que viñamos facendo como na universidade máis a nivel teórico ou dentro da incubadora, tuvemos a suerte que as galegas aprender esas características diferenciais que as mulleres temos. Primeiro de todo, por a socialización diferenciada e toda esa mochila que hoxe aquí acabamos de ver nestes tres exemplos, pois que nos leva a ser dunha forma determinada e chegar ao emprendemento dunha forma determinada. Que, bueno, pois, no que o molde xenérico do emprendemento que é masculino, pois moitas das veces non encaixamos, pero que non quere decir que sexa mala a forma femenina de facer emprendemento. De feito, ora, con esta crise... É diferente. É diferente. Bueno, Candy falou do rural, como da natureza, das persoas. Eso é moi feminista, da sostenibilidade, de un liderazgo transversal.
Entonces, todas esas características que por a propia nosa socialización e educación diferenciada levamos como mulleres, pois, na Semega, creo que pudemos aprender conxuntamente. E, de feito, pois, a Universidade Dora ten varios proxectos de colaboración que quere facer o USC e Mega, porque é unha aprendizaxe conxunta, sobre todo para que quede claro que non vale o masculino xenérico para o emprendemento. Ela insistía moito antes, cando falábamos, Eva, de que a igualdade non se pode facer ese camiño que ainda queda por percorrer, ainda que, evidentemente, se recorremos, estaredes de acordo, moito camiño. Candi nos falaba dese machismo que había no ámbito rural, cando chegaba unha nova veterinaria, a primeira, incluso me atrevería a decir de Galicia, non? De Galicia non, pero bueno, sí de Lugo, da zona. Sí, da zona, sí. Ou Diana, que aproveitou, bueno, pues ese problema que ela tuvo de tal maneira cando era unha nena en transformalo en unha virtude e en un emprendemento, non? E axudar a tantas e tantas persoas e tantas familias en Galicia. Dende o ámbito asociativo Mon Pereira, non? Que cada día se apoian unhas a outras, conectan con Camariñas, con Ribeira, con Boiro, con Bueu, con Vigo, Valencia, que está despegados, pero bueno, Mos e Mos, non é Vigo, No. Mos ten a playa ás aforas. Ajá, vale. O mantemento é nas aforas, nós temos o río. E disfrutamos da naturaleza. Por certo, un paseo maravilloso que teñen que todos os anos, en condicións normais, percorríamos ese camiño conmemorativo de 8 de marzo, non? Como en tantos concellos de Galicia, e aquí hai unha importante representación tamén presencial. E o que decía Eva, non? Ese camiño que hai que recorrelo homes e mulleres, mulleres e homes. Porque onte o decía a conselleira de Emprego e Igualdade, o decía a Chus, se os nenos e nenas non ven referentes no ámbito educativo, pero tamén nas familias, referentes de homes e mulleres camiñando en igualdade de condicións, nunca vamos a rachar ese círculo vicioso e haberá un día, seguiremos conmemorando días como de hoxe. E haberá un día que conmemoremos que por fin acabamos a igualdade. Eu quero rematar agradecéndovos ás 4 de novo esta presencia aquí, que forades tan xenerosas de vir a pois este acto do Partido Popular de Galicia que lidera desde fai moitos anos o presidente Alberto Núñez Feijóo e que eu quero aproveitar tamén para decir, a ver se consigo non emocionarme, que 1 de marzo do ano 2009 nos deron oportunidade Galicia, liderada polo presidente, de camiñar duramente en favor da igualdade, dende distintos ámbitos, dende os concellos, onde xa estábamos, pero dende a Xunta de Galicia. Despois de facer unha oposición, creo que moi leal en todos os ámbitos e con moito sentidiño. Así que quero agradecerlle ao presidente e felicitalo porque levou a este partido no ano 2009, o 1 de marzo, a conseguir que traballásemos todos e todas por unha Galicia mellor e penso que o estamos coñecendo. Moita xente me chama e conocemos a xente de toda España que pois está moi orgullosa. Dice, carai, Galicia, que maravilla, non? Que pobo tan tranquilo, que pobo tan, non sei, que sentido común ten, non? Isto é importante tamén na sociedade. Remato xa con unha pregunta ou con unha, non sei, un titular que me fagades cada unha de vos. Galicia é un orgullo polo seu ambiente, medio ambiente, polo seu territorio, por ser unha sociedade tranquila, non? Aquí non temos problemas que hai en outros lados onde están crispados, non? Que opinas, Candi? E rematamos xa. Bueno, eu voume centrar no rural, claro, para iso estou aquí representando a todas as mulleres do rural que estamos agora e as que estiveron antes de nós, que, por suposto, non disfrutaron, ainda temos moito camiño que andar na igualdade, pero as antepasadas nosas non disfrutaron da igualdade que disfrutamos hoxe nós, non? Eu, centrándome no rural, diría que é moi importante comprender todo o que a naturaleza nos enseña e regresar, bueno, a pandemia xa nos ha levado aí, non? Pero regresar a ese sentido de comunidade e cooperación que ten o rural e que ten a natureza, donde podes estar en paz, porque eu podo decir que aparte de ter moita pasión polo meu traballo, que non é un traballo, estou en paz, e iso non o tiña antes.
Diana. Pues que yo no cambio Galicia por ningún otro sitio del mundo, que será que gallega es un orgullo y como mujer también. Y lo que hablábamos ayer, ¿no?, de lanzar un mensaje a las jóvenes, tanto a nivel personal, que sería escuchar más a las personas con experiencia y escuchar a las personas con experiencias. Y después a nivel laboral o profesional, que se escuchen a ellas mismas. Simplemente que se escuchen a ellas mismas. Nada más. Muchas gracias, Diana. Mon. Que siga existindo a unión, pero para ensalzar o bo, dende Mos ou dende donde sea. O importante é que a nivel asociativo nos sigamos unindo, pero non para empoderar unha muller, sino para empoderar as cousas ben feitas, sea quen o lidere, pero que este ben feito, que sea co cariño, non? Desde a miña persoa só me queda dar gracias, pois se cadra ao señor presidente, sobre todo por poñerte no camiño, non por ser unha muller, sino por ser ti, simplemente, de que eres do rural. Ao final non importa se é do rural ou dunha cidade, pero xustamente eres de rural, eres unha persona super cercana que faz que ao final... Tens que mandar un mensaxe aos nenos e as nenas. Mon. Despois. 4 mulleres que ao final estábamos aí mortas de medo, que nos temblaba, eu creo que hasta os cordóns dos zapatos que nos traemos, e ao final acabamos aquí sendo 5, que ti estabas igual de nerviosa, pero eu creo que por a miña parte, gracias por creer nun proxecto de vir contar simplemente que o pasamos ben, que disfrutamos, e que solucionades problemas tamén. que compartimos tantas cousas, que se unha queda viuda ou a outra doille unha muela, pero non importa, ao final vas ali, ríes, compartes. O único que me queda decir é empoderamento, pero en general, ETC redes. Encaixe. Encaixe. Rede non, encaixe. Que é o máis importante. Pois Eva, tócache pechar. Pois, que lle diría aos nenos e as nenas, a parte 8M tamén é o que nos une, bueno, que é importante a formación, que vexan tamén que cando estudias unha carreira, pois tamén co que lexiche, coa vocación do que lexiche, podes montar unha empresa. E que as empresas necesitan equipos multidisciplinares e a sociedade de homes e de mulleres. E que en Galicia temos, bueno, ahora que tanto nos falan do Horizonte 2030 e de toda esta transformación, pois temos coñecemento, tecnoloxía, innovación, igualdade. E somos unha sociedade feminista, con todo en positivo. Galicia. E Galicia, unindo as persoas. E me parece moi, moi importante. Eso nos caracteriza, Galicia unindo as persoas. Así que, de verdad, moitas gracias, Eva, Mon, Candy, Diana, de verdad. Foi un gusto estar con vos, compartir este momento. Agradecermos moito que viñerades a casa do Partido Popular de Galicia. Gracias. Gracias, Ana. Gracias.
gracias a todas, muchas gracias a Eva, a Mon, a Diana e a Candy, gracias a Susana. Gracias a todos os que hoxe nos xuntamos de acordo coas características e coas posibilidades que temos nunha pandemia para celebrar, para recuperar, para traer ao presente o que temos que facer todos os días, que é ser unha sociedade libre, unha sociedade igualitaria, unha sociedade, en definitiva, que teña como objetivo construir esa Galicia igualitaria na que queremos. Sin dúbida, este é un lugar especial para o Partido Popular de Galicia, é un lugar onde, ás veces, cada 4 anos celebramos éxitos electorais, porque o pobo decide democráticamente nunha urna, con todas as posibilidades que teñen os cidadáns, que son exactamente as mesmas, como me parece que sexa home ou muller, que teña un patrimonio alto ou baixo, que viva no rural ou na calle máis importante de Galicia, pois aí nos expresamos libremente nas urnas e grazas a eles podemos agora volver a celebrar por 12 anos consecutivos este Día da Igualdade. Estivemos tamén celebrando 4 anos na oposición o Día da Igualdade. Por tanto, levamos 16 anos de forma constante e continua presentándonos á sociedade para celebrar, para reivindicar, para recoñecer e tamén para facer un balance do que facemos entre todos, do que conquerimos entre todos da Galicia que temos hoxe construída. Sin dúbida, tamén, no meu caso, participei no goberno do presidente Fraga e tamén durante os 2 anos que estuve de conselleiro, pois, tamén, obviamente, pois celebrábamos e recordábamos esa igualdade real e efectiva que é o objetivo fundamental das sociedades máis avanzadas do mundo. Por tanto, levamos xa, no meu caso, iba pensando aí 18 anos, pois reivindicando este día, traballando por esa Galicia, traballando para que as mulleres, é dicir, as nosas nais, as nosas aboas, as nosas fillas, os que teñen a posibilidade de ter fillas, pois sexan o que somos. Somos unha sociedade inclusiva, unha sociedade igualitaria e unha sociedade onde temos clarísimo que o disparate do machismo ou a diferencia simplemente por razóns de sexo é unha cuestión absolutamente impropia, unha eiva das sociedades dos distintos países do mundo. Moitísimas gracias a elas por vir ata aquí, por vir á Casa do Partido Popular de Galicia. Unha casa ampla, unha casa onde, cando miramos as enquisas, pois parece ser que as mulleres votan máis o Partido Popular que os homes, eu o agradezo dunha forma especial, porque gracias a elas podemos estar gobernando Galicia. Unha casa onde non miramos quen é quen, nin cada quen, nin donde ven, nin que pensa, nin que sinte, nin quen vota. No, a nós non nos interesa iso. O que nos interesa son as aportacións para mellorar o país e para, mentras teñamos responsabilidades do goberno, pois intentar ser útiles a Galicia, non crispar a sociedade, non dividir, non fracturar e intentar, insisto, buscar formación, coñecemento, porque a formación e o coñecemento, o decía Eva, é, sin dúbida, a porta que abre a igualdade real e efectiva entre as persoas. Moitísimas gracias tamén a Susana López Abella, que leva moito tempo traballando en igualdade dentro do Partido Popular de Galicia e que leva moito tempo asumindo a responsabilidade de implementar políticas transversais no goberno e encher aos distintos departamentos da Xunta dos obxectivos lóxicos que non son tan evidentes como é a igualdade. Simplemente non pedimos máis, pero tampouco vamos a pasar por menos. Moitas grazas, insisto, ás 4 personas, ás 4 mulleres que nos contaron a súa historia. Algunha delas, ademais, facendo unha manifestación pública por segunda vez. Menos mal que o fixo sin medios de comunicación e, por tanto, nadie se vai a enterar da testemunho que acaba de facer. Eu, despois de escoitala, pois, dende logo, se tuvera a necesidade de ir a unha profesional, iría a esta profesional, porque é unha profesional que foi primeiro paciente e que despois foi capaz de superar ese trastorno e agora, pois, curar a outras persoas co trastorno que ela padeceu. En fin, escoitar as vosas testemunhas é absolutamente moi gratificante, sobre todo nunha sociedade que vive nun inmenso ruído, nunha enorme decadencia,
nunha enorme decadencia política que está levando moitas veces a unhas tensións territoriais impropias e unhas tensións sociais absolutamente preocupantes. Afastarse do ruído e ir ás cousas medulares, ir realmente a falar do traballo, do emprego, do rural, das distintas aficións da xente, do interese por asociarse, do interese por vir hacia adiante, por superar etapas escuras e abrir claros no horizonte é moi reconfortante. Demostrar que hai exemplos de éxito. En Galicia está chea de éxitos. Hai exemplos de unha enorme determinación. Tamén hai exemplos de bolsas de pobreza e dificultade, como todas as sociedades. Pero o importante é que vivimos nun dos lugares de maior liberdade do mundo, dun dos lugares con maior benestar do mundo, e o estamos percibindo nesta pandemia, é un dos lugares onde a xente pode opinar, pode decir, pode confrontar, pode discrepar, é un dos lugares que creo que ben vale a pena vivir. Por tanto, moitísimas gracias a Diana por ser a veterinaria da Ribeira Sacra. Eso toda unha honra, por lo menos para os que nacimos ali. No Sabiñao hai un dos meandros máis bonitos do mundo, que fai o río Miño, pasando por ali, un dos lugares, o que non o coñeza, eu creo que debería de ir, agora que abrimos a mobilidade, en fin, que abrimos médicos a mobilidade, nós somos os que concretamos os criterios do Comité Clínico, pois o certo e verdade é que moitísimas gracias por facer o que fixo, por ser a veterinaria da zona do Sabiñao, de Ferreira de Pantón, non sei se chegaba ou non chegaba a Chantada. No meu pobo había moi poucos animais porque eran todos montañas e se despeñaban, pero, bueno, sempre había alguén, sempre tiña unha vaca. Porcos tiñamos casi en todas as casas, coellos tamén, pero vacuno había realmente pouco, porque praderas non hai, e lameiros tampouco. Moitísimas gracias a Eva por acreditar que a Universidade de Santiago, 5 veces centenaria, unha das universidades máis antiguas do mundo, unha, sin dúbida, universidade que acredita o que era Galicia fai 500 anos. Parece que inventamos a Galicia agora, é que non, fai máis de 500 anos houbo xente que construíu e que fundou unha universidade nun lugar que é o córner de Europa e, a pesares de todas as dificultades de accesibilidade, se aínda non temos hoxe un tren de alta velocidade, imaginádevos a accesibilidade a Galicia alá polo ano 1500, 1600. Era realmente toda unha odisea. Moitísimas gracias por acreditar que a investigación, a capacidade da Universidade de Galicia, porque a Universidade de Santiago é o xermolo do sistema universitario galego, e por derrubar os titos de cristal que temos o compromiso para proseguir derrubándose. Moitísimas gracias a Candy por ser un referente, evidentemente, despois deste coñecemento e desta testemunha, pois todavía máis. Moitísimas gracias, de verdad, porque nos enche de satisfacción ver como hai persoas pois que efectivamente o problema o convirten en oportunidade e grazas a esa oportunidade poden axudar a resolver moitos problemas. E moitísimas gracias a Mon, que queda claro que de Mos, que Mos pois é o centro do mundo, e que, bueno, en fin, toda a periferia de Mos pois está ben, pero non chega ao nivel que lle corresponde a Mos. Hai moita xente en Mos así, digo eu, porque coñezo ese concello e ali chegas e todo é positivo, todo é fantástico, todo hai que seguir traballando, pero somos os primeiros, en fin, bueno, acredita que encaixa ben, ademais as críticas, por tanto, unha muller de encaixe pois é unha muller imprescindible en calquera sociedade actual. Queridos amigos, a pandemia que vivimos este ano longo xa, fai un ano, pois xa tiñamos zonas confinadas en Italia, xa boa parte das provincias chinas estaban confinadas, e cando digo provincias chinas, calquera provincia china é maior que España. Bueno, fai un ano que vivimos un impacto que veu a cambiar totalmente a nosa vida. A nosa forma de relacionarnos cos demais, temos que andar con máscara, a nosa forma de
de manter distancia hacia calquer persona, a nosa forma de vivir, en consecuencia, tamén a nosa forma de traballar, a nosa forma de relacionarnos. En fin, levamos moitos meses sin poder ver os nosos maiores. Non sabemos se os vamos a poder ver dentro de 15 días. Non sabemos se realmente que vai ocurrir no mes de abril. Se un collo o mapa de Galicia de fai 15 días e o mapa de Galicia de onte, comprobará que fai 15 días pois tiñamos unha incidencia do virus enorme, que se infectaban unhas 600, 700, 800, 1000 personas diarias, e que, sin embargo, agora pois, se infectan ao redor de 200. Fai 15 días tiñamos unha incidencia que superábamos os 300 a 7 días, e hoxe temos unha incidencia que non chega a 50 a 7 días. Por tanto, esta pandemia, que non é posible controlar, e que non é posible, sobre todo, planificar a corto prazo, é unha pandemia que veu a mudar todo. Bueno, pois, a pesar diso, estamos aquí, estamos de pé, estamos construindo, seguimos facendo cousas, e Galicia sigue sendo unha comunidade que está resistindo desde o punto de vista social, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista da mortalidade, que é como se miden as pandemias, polo número de persoas que morren durante a pandemia, e a pesar de ser unha terra donde o 25% da nosa poboación é maior de 65 anos, donde temos máis do 8% total da población española maior de 80 anos. Pois, a pesar de toda esa vulnerabilidade, porque a idade é igual a vulnerabilidade en pandemia, pois, a pesar disso, somos a comunidade autónoma con menor mortalidade de todas as comunidades autónomas peninsulares de España. Pois ben, digo que, a pesar disso, e que a pesar de que a pandemia mudou no todo, pois volvemos a acreditar que as mulleres sofren máis durante as crises, xa sexan crises económicas, ou crises sociais, ou crises sanitarias. Por qué? Porque sigue recaendo boa parte dos traballos de cuidados na casa, e, por suposto, mantendo o traballo nas mulleres. E porque son elas as que moitas veces teñen que apandar coas demandas de conciliación laboral con maior intensidade, moito máis cos homes. E durante todas as semanas daqueles meses de marzo, abril, maio do pasado ano, onde non había clase, pois a muller tiña un problema, a conciliación, cuidar o fillo e ir a traballar, porque sigue habendo todavía moita discriminación de roles dentro de un domicilio. E as mulleres tamén son as que sufren os axustes laborais máis duros cando a economía se resinte. E volvemos a acreditar, por tanto, que aínda queda moito por a igualdade real e efectiva entre xéneros. E por iso, hoxe é máis necesario que nunca reivindicar a igualdade real e efectiva. En plena pandemia, pois hoxe todavía é máis necesario porque vivimos este ano de pandemia e volvemos a concretar que os problemas de conciliación, os problemas laborais e os problemas de compaxinar a casa e o traballo sigue recaendo maioritariamente na muller. Eu estou convencido de que estas reivindicacións poden ser visibles e prudentes. E por iso, se a xente cumple os criterios de distancia social, de distancia física, de máscara e de higiene continuada, claro que, cumplindo todas as medidas sanitarias, as mulleres poden decir e manifestar aquilo que consideren oportuno. Hai manifestacións que se estuveron autorizando nas últimas semanas, nos últimos días, que nin cumplen o criterio, nin cumplen o distanciamento, nin se poñían mascarilla e estaban sendo autorizadas polo goberno. Por tanto, cumplindo todo e co comportamento cívico que supón a manifestación sensata, prudente, valiente e contundente, claro que este 8 de marzo debemos de participar nos actos institucionais e nos actos de reivindicación e de recordo de este plantexamento. Por suposto que a vida é fundamental e é o principio básico para a igualdade. E, por tanto, manifestar a igualdade sin respetar os criterios sanitarios é un atentado contra a propia igualdade. Queridos amigos, nós temos moi claro que do mesmo xeito que fai un ano se celebrou unha manifestación
en base a criterios puramente políticos, criterios que non tiñan en conta os mínimos requisitos de saúde pública, e grazas a iso se montaron moitísimos problemas en grandes cidades, empezando por Madrid. Recordamos a primeira ola madrileña, a primeira ola da pandemia. Pois agora que temos máis información, porque as autoridades xa empezaron a dar máis información, eu pido que calquer concentración ou calquer acto que se celebre respetando ao máximo as pautas sanitarias para preservar a vida, porque sin vida non hai igualdade. Nós levamos moito tempo gobernando en Galicia, é certo. Decía Diana que hai que expresar os sentimentos con maior intensidade. É certo. A min, dende logo, falar de Galicia me sigue emocionando. Outra cousa é que ás veces o teñas que evitar, porque imagínate ti que cada vez que falas te emocionas, pois tes un problema non menor. Pero levamos décadas gobernando Galicia, por qué? Porque os galegos e as galegas nos votan. Non porque nós sexamos un partido que, bueno, xa están os de sempre. Como os de sempre? Non, nos mudamos todos os días. Nos sometemos aos criterios da xente cada vez que toca eleccións e a xente vota, e vota libremente. E, por tanto, vou dicir que me sinto orgulloso das políticas de igualdade do Partido Popular de Galicia e das políticas de igualdade que implementou e implementará o Partido Popular de Galicia. Me sinto orgulloso diso. Cada un, evidentemente, se expresa como considera oportuno. Hai 30 anos, o Goberno de Galicia foi un dos primeiros gobernos das rexións europeas que aprobou un plan de igualdade. Hai 30 anos. Algunhas das mozas que están aquí, pois estaban estudando. Eu creo que casi todas. E algunhas das que están escoitando, tamén. Non digo que algunha estuvera lendo ou empezando a ler, porque tampouco me atrevo, dado que a máscara me impide coñecer con exactitude aproximada de idade cada unha. Pero fai 30 anos, hubo un goberno do Partido Popular de Galicia que aprobou o primer plan de igualdade. Levamos 7 planes de igualdade aprobados. 7. Hai 18 anos que aprobamos a Lei de Igualdade en Galicia. No ano 2004. Por tanto, o importante non é o que se dice, senón o que se fai. E o importante non é a pancarta, senón as decisións concretas, publicadas, implementadas, aprobadas e executadas. Impulsamos a igualdade como un feito transversal do goberno. Eu tive a oportunidade de traballar con conselleiras que prácticamente levaron todas as áreas do goberno. Conselleiras que levaron Facenda, conselleiras que levaron o mar, conselleiras que levan as políticas sociais, conselleiras que levan o medio ambiente, a vivenda, o solo industrial, conselleiras responsables da educación universitaria, primaria, secundaria e formación profesional, conselleiras que están levando o emprego e a igualdade. Por tanto, todas as áreas do goberno, as áreas importantes do goberno, todas foron xestionadas durante tempo e, por suposto, 5 de 11 conselleiros da Xunta de Galicia son mulleres. Vamos a seguir traballando. No ano 14 creamos unha comisión interdepartamental para que todas as consellerías estén comprometidas, cohesionadas e vinculadas dentro das políticas de igualdade. Seguimos apostando. Creamos o primer Consello Galego de Mulleres. A primeira comisión asesora para a publicidade sexista. Un programa de Muller e Ciencia que seguimos de forma continuada e constante celebrando cada ano e dando un recoñecemento público ás mulleres máis sobresaíntes na ciencia. Axudas para o asociacionismo femenino e, sobre todo, para o asociacionismo femenino no ámbito do emprendemento. Plans de igualdade en educación e administración pública. Aí está onde temos que traballar, na educación. Para que un neno e unha nena se eduquen de forma igual. E para que vexan que un neno e unha nena son exactamente iguais nunha aula e teñen os mesmos contidos. Ese é onde hai que plantar a semente. Temos unha asignatura optativa desde fai moito tempo de igualdade.
E, por suposto, todos os contidos educativos están impregnados de ese principio. O Plan Galego de Conciliación e Corresponsabilidade do ano 2018 ao ano 2021 reserva nos distintos departamentos da Xunta 800 millóns de euros para políticas da igualdade. Por eso digo que me sinto orgulloso do que fixemos. E creo que se levamos 30 anos adoptando decisións en materia de igualdade e estivemos na oposición reivindicando a igualdade e agora volvemos ao goberno e seguimos con políticas de igualdade, é a nosa tarxeta de presentación. Con toda humildade, creo que temos un balance apreciable no ámbito de igualdade. Nos podemos comparar con calquera outra comunidade autónoma, con un lander alemán, cunha rexión portuguesa ou con unha zona de Francia ou con calquer outro lugar de Europa. Somos moi conscientes, por suposto, que nos queda moito por andar. Pero, cando comezou a legislatura, agora, no mes de xullo, despois das eleccións, tiña claro que o problema desta legislatura, en plena pandemia, sin saber e sin coñecer con exactitude cando iba a rematar e como íbamos a mellorar o noso Produto Interior Bruto, a nosa riqueza, e como íbamos a ser castigados polo desemprego, hoxe en España o 23% de paro é subindo. Cun millón de persoas en ERTE que non computan nese 23%, sabía que esa iba a ser a dificultade. En Galicia estamos por debaixo do 11,5% de paro. En España superan o 23% de paro. Por tanto, tiña claro que o emprego iba a ser determinante, un dos principais desafíos desta legislatura. E necesitábamos seguir coas políticas de impulso de igualdade. E pensamos, e pensei, que o lóxico era unir a igualdade e o emprego, porque non hai igualdade sin emprego, e non hai emprego sin actividade económica. E, por tanto, a igualdade teórica se pode escribir e o papel ten conta do que se lle pon, pero a igualdade real e efectiva pasa pola independencia. E a independencia de unha persona pasa polo emprego. E o emprego é determinante para a igualdade. E o feito de reunir nunha consellería única en España a igualdade e o emprego e a igualdade tamén é unha aportación do Partido Popular de Galicia ás políticas de igualdade do conxunto de España. Por iso, creo que ben vale a pena seguir traballando pola igualdade. Mirade, esta tarefa que lle encomendamos a unha muller, o emprego e a igualdade, a unha muller, letrado da Xunta de Galicia, que estuvo durante moitos anos en distintas consellerías como número 2 da propia consellería, e que sacou as oposicións de letrado da Xunta de Galicia con 20 e poucos anos, acredita que nos interesa as políticas de igualdade, pero reales, as que realmente consiguen a reivindicación máis importante dunha persona, que é ter independencia para decidir, ter independencia para vivir, ter independencia para con quen vivir, e ter independencia de que forma vivimos. O emprego e a igualdade son a moneda con dúas caras que necesitamos realmente para derrubar todavía as barreiras das desigualdades. Tamén se traballa pola igualdade reivindicando as figuras senlleiras do noso patrimonio cultural. Mirade, este ano vamos a celebrar un centenario especial, un centenario do seu pasamento. Eu me sinto orgulloso como galego de ser do mesmo lugar, do mesmo territorio, de sentir do mesmo xeito que sentía esta muller da que vamos a celebrar os 100 anos do seu pasamento. Por qué? Porque foi unha muller excepcional, cunha clarividencia 100 anos antes do lóxico, do correcto, da vanguardia, do cosmopolitismo, porque foi unha muller que tivo unha enorme aportación intelectual ás letras, non de Galicia, nin tampouco de España, senón ás letras de Europa, e pola súa voz libre, porque decía o que lle petaba, porque escribía o que consideraba oportuno, porque non tiña medo e era capaz de expresar as cousas que daquela eran tabúes. E, sin embargo, Emilia Pardo Bazán o fixo. E o fixo un século antes do que agora é políticamente correcto. E esa persona é galega. E para non reivindicar a súa figura. É algo, me parece, fundamental para calquer galego que realmente se quera tomar en serio a igualdade. Por iso nós estamos moi orgullosos de pedir que unha parte do Pazo de Meirás
se adique a ese lugar de encontro, a ese faro do feminismo galego para toda Europa, baseándonos na propietaria do Pazo. Para min é moito máis importante o que fixo a propietaria do Pazo do que fixo o inquilino do Pazo. Son cousas totalmente distintas. E por iso, para nós, reivindicar a figura da dona, a figura da propietaria, pero non da propietaria de un inmoble, que iso é o de menos, senón da propietaria do feminismo real, do feminismo galego, da precursora do feminismo, dese faro do feminismo que é Emilia Pardo Bazán no Pazo de Meirás, sin dúbida será un dos eixos da nosa política de igualdad e de recoñecemento da muller galega como precursora do pensamento feminista de toda Europa. Vamos, por tanto, vamos a seguir traballando sin prexuizos, sin obviar, por suposto, o que ocurriu no Pazo nos últimos 50 anos, nos últimos 60, pero, por favor, sin pensar que o que importa é o que ocurre nos últimos anos, perder a visión estratégica de quen foi, quen viviu e quen escribiu nese Pazo. Equivocaránse aqueles que queixeran obstaculizar este obxectivo, podo aseguralo. E tamén se equivocan aqueles que queren impoñer visións partidistas ou ideolóxicas do seu uso. O uso é poliédrico, aí caben todos os usos. Pero, por favor, o que non pode ser é menosprezar a unha persoa, unha muller, que é, sin dúbida, un orgullo para todos os galegos e que queremos identificar un dos lugares máis emblemáticos do feminismo e volver outra vez a reactivar con ese paréntese de dictadura en España, volver a reactivar ese feminismo intelectual, ese feminismo libre e ese feminismo daquela muller que sin ela probablemente non hubiéramos aprendido o que sabemos hoxe. Fraco favor lle fixeron os partidos que conforman o goberno central a igualdade. Esa é a nosa opinión, a miña opinión. Levamos un ano entre o Partido Socialista e Podemos enfrentándose polo feminismo. A ver quen é capaz de traer para sí a reivindicación feminista. Levamos un ano realmente non traballando pola igualdade, senón dándose codazos entre os partidos que conforman o goberno. Un ano no que tamén, como sempre, quixeron dar leccións e dicir que só defenden as mulleres os que son do un partido X. Resulta que ou militas no Partido Socialista ou militas en Podemos ou senón non podes defender as mulleres. Hai un plantexamento máis sectarista e máis desigual que decir que ou pensas como a min, ou militas como a min, ou senón non defendes as mulleres. E un ano no que o Ministerio de Igualdade foi máis veces noticias polos escándalos, polas liortas internas, que polas políticas de igualdade. Por iso, amigos, creo que ante esa realidade a nosa mensaxe ten que ser moi clara. Frente a aqueles que apostan por enfrentar as mulleres, a nosa acción debe ser sumar. Fronte a aqueles que queren votar da loita pola igualdade ás mulleres que non pensan como eles, nós o que temos é que integrar. E fronte a aqueles que pensan que as reivindicacións de igualdade non son cousa deles, porque negan o feito da desigualdade, e porque negan o feito do machismo, e porque negan o feito dos asasinatos que se producen lamentablemente en toda Europa, en todo o mundo, pois hai que dicirlle a todos esos que a igualdade é cousa de todos, que interpelar a necesidade de igualdade é unha obriga de todos, e que recoñecer que aínda temos problemas de desigualdade na sociedade é un desafío de todos. Por iso penso que a centralidade, que escoitar para aprender, que sumar as distintas visións de todos, que intentar integrar as políticas e os pensamentos é o papel de un dirixente político na mentras teña a confianza da xente. Co compromiso do Partido Popular de Galicia e co compromiso do Goberno Autonómico vamos a seguir o que dixen ao principio, construindo unha Galicia máis igual, unha Galicia con máis igualdade entre mulleres e homes.
Seguiremos traballando por unha igualdade que sexa encontro e non trincheira. Seguiremos traballando por unha igualdade que sexa unha ponte e non un muro. Seguiremos traballando porque Galicia sexa un lugar donde a expresión teitos de cristal sexa parte do pasado. Seguiremos traballando para achegar a igualdade a todos os eidos da vida, a ciencia, a investigación, a enxeñería, a arquitectura, as matemáticas. Seguiremos traballando para que a igualdade sexa o normal nas nosas aldeas, nos nosos lugares, nas nosas vilas. Seguiremos traballando para que a conciliación e a corresponsabilidade avancen e se sigan dando a man. Seguiremos traballando polo emprego de calidade. Sin emprego non hai liberdade, sin liberdade non hai independencia, sin liberdade e independencia non hai igualdade. Seguiremos traballando para que as mulleres non teñan que escoller as súas carreiras profesionais e os seus proxectos vitais, senón que teñan as mesmas posibilidades de escoller que o resto das persoas. Seguiremos traballando para que por todas as mulleres de Galicia. Seguiremos traballando por todas as mulleres de Galicia, porque traballar por todas as mulleres de Galicia é traballar por Galicia. Mais nada, moitísimas gracias. Enhoraboa.